Hoxe, esta convocatoria facemos para mostrar a nosa preocupación, a preocupación do Partido Socialista ante a falta de medidas a día de hoxe tanto da Xunta de Galicia como da Diputación de Ourense para evitar que se repita unha vaga de lumes como a do ano anterior. Pero a realidade é que seguimos no mesmo modelo. A Xunta sigue derivando a prevención nos concellos e fiando toda a climatoloxía e a extinción no mes de verán. Seguimos igual ou peor, porque a única medida que tomou a Xunta de Galicia o ano pasado foi cesar os cargos intermedios. A Diputación, a raíz da vaga de lumes, os grupos políticos nos emplazamos a ter unha primeira reunión onde dictaminamos constituir unhas mesas para recoller as propostas tanto de técnicos como de profesionales como de grupos políticos para medidas a levar a cabo antes e durante os lumes. E a día de hoxe seguimos sin conclusións definitivas, sin recoller todo este traballo que fixeron técnicos e profesionais e grupos políticos para tomar medidas. A Diputación non orzamentariamente tampouco contemplou ningunha medida extraordinaria para facer frente a esta vaga de lumes. É dicir, a día de hoxe, 11 de marzo de 2026, estamos exactamente igual que fai un ano.